a que se lle supoñen maiores coñecementos porque atopou unha parte da súa lexitimidade na academia. E a vinculación entre os seus coñecementos e o coñecemento cotiá apenas se realiza, posto que o vocabulario que utiliza, cheo de tecnicismos, non parece que sexa o máis adecuado a trasladar e incluso a transmitir. Os elementos relacionados coa paisaxe xeran a activación de patrimonios nos que se vinculan claramente os aspectos material e inmaterial, de maneira perfectamente interrelacionada e mesmo permiten entender, a través dos cambios acaecidos nas paisaxes ao longo dos anos, os procesos de cambio no territorio no cal se encargan. A través do achegamento ao viñedo, están a presentarse aspectos até o momento esquecidos ou únicamente expostos en salas de museos a través da materialidade dos objetos. Os refráns vinculados ás viñas e ao viño, os cantos, a toponimia, o léxico diferente diferenciado en zonas dun mesmo territorio, os distintos objetos construídos coas súas especificidades por zonas, as maneiras de podar e un longo etcétera, emerxen como uns bens que están a ser postos en valor e reivindícase así a súa activación aos poderes públicos, chegando mesmo a activarse a amarse dos devanditos poderes e tamén de valoracións técnicas e científicas, pois estas son soamente unha das moitas valoracións posibles dun ben cultural. Seguindo a lógica exposta, está a recorrerse a dous tipos de patrimonios aos que non se prestou moita atención na súa interrelación. É dicir, tradición e paisaxe fusionanse froito dun proceso de cambio principalmente técnico. No sistema anterior, o que podemos denominar profesionalización do mundo do viño, tanto o traballo nas viñas como a vinificación realizábase dentro do grupo familiar. Os novos procesos técnicos levaron, e como se sinalou, a entrada do enólogo á adega, co fin de asegurar que non existan riscos de que o produto poida perderse. Desta maneira, o pequeno colleiteiro ou vitivinicultor transmite a imaxe de que mantén, froito dos coñecementos aprendidos principalmente no proceso de socialización e culturización familiar e comunitario, o legado dos seus antepasados, de que se continúan cuidando con mimo e esmero as vellas viñas e que se reestruturan en consonancia aos cambios que os consellos reguladores especifican. Pero, máis aló, alén da introdución da maquinaria debido a que a cantidade de mans disponibles xa non son as mesmas, exércese unha vinculación directa coas aprendizaxes familiares e comunitarias. Non debemos obviar que as aprendizaxes dentro do mundo do viño, pero principalmente na vitivinicultura, débense á transmisión cultural dentro do grupo familiar e na comunidade. E é moi difícil que persoas doutros contextos sexan actores principais no mundo do viño, a non ser co investimento de capitais ou o caso de algúns neorurais. Pero estas xa son outras temáticas que superan o alcance objetivos desta palestra. Os vitivinicultores mantéñense a marxe tanto do campesiñado ou pequenos produtores que non producen baixo amparo das denominacións de orixe como dos grandes adegueiros. Dos primeiros, porque envolven a adega do xa citado técnico que controla o proceso da vinificación, porque se especializan nunha actividade que está amparada por un consello regulador e dota o seu produto de prestixio social, e porque os coñecementos que adquiriron, que incluso superan os aprendidos no seu familiar e comunitario, ao estar continuamente realizando cursos de formación, dotanos dun capital cultural que lles permite formar parte do proceso que podemos denominar aquí de distinción social. Dos segundos, os adegueiros, distínguense porque a súa especialización na viticultura leva-os a controlar todo o proceso, co fin de obter unha uva coa maior das calidades posibles. É dicir, xeraron cambios no sistema de formación das cepas, nos sistemas de poda, no control da carga da vide, etc. En cambio, as grandes adegas que necesitan uva dos produtores
non coñecen o seguimento realizado as uvas que mercan. O novo paquete turístico non se compón única e exclusivamente da visita á adega para beber o viño, senón que é preciso coñecer outros procesos asociados para xerar imaxes nas que, ademais de tradición e modernidade, entran en xogo tamén outras consideracións como o esforzo, o mimo, o agarimo, a paixón, etc. Co fin de xerar no visitante, vense xa este, un turista aloxado nos establecementos rurais ou un visitante de paso, toda unha riqueza que transcende o produto final e que, por suposto, xera valor engadido a este, pero tamén ao territorio no que se topa situado. Remato entón. Comecemos cunha cita para finalizar esta palestra. García Canclini dicíanos, seguindo unha tradición crítica nos estudos de patrimonio dende a antropoloxía, que se se revisa a lección de patrimonio dende a teoría da reproducción cultural, os ben reunidos na historia por cada sociedade non pertencen realmente a todos, aínda que formalmente parezan ser todos e estar disponibles para que todos os usen. No exposto ata este momento, tratamos de achegarnos aos patrimonios existentes no mundo do viño, principalmente aqueles que son recoñecidos socialmente, e tratamos de simplificar, a través da figura do vitivinicultor, como emerxen novas valoracións patrimoniais que se fusionan con patrimonios que podemos considerar clásicos. Xunto ao patrimonio inmoble e ao patrimonio móble, emerxeron, froito da consideración do patrimonio coa activación cultural, outras valoracións nos últimos anos que tiveron como protagonista a reivindicación do inmaterial e a consideración da paisaxe. A pesar de que se ampliaron os bens susceptibles de patrimonializar, os patrimonios que se activaron ou están en proceso de activación son aqueles que podemos considerar non problemáticos ou de épocas pouco conflitivas. E quedan así no baleiro, esquécense, outro tipo de posibles patrimonios que tamén interviñeron nos procesos de creación do material, do obxecto, da adega. Como poden ser as historias de vida, os conflitos, as loitas agrarias, as propias creacións das denominacións de orixe, as estruturas sociais e un longo etcétera. É preciso ter en conta que os obxectos ou os viñedos, tal e como se reestruturaron, non emerxeron espontaneamente, senón que son resultado de procesos sociais e moitos deles foron creados en relacións de explotación e conflito. Por tanto, a activación do patrimonio responde a un proceso arbitrario, non neutral, no que as relacións de poder xeran a activación dun patrimonio en detrimento doutros. Quizáis o carácter sociopolítico doutros posibles patrimonios non está a xerar valoracións para a súa activación, porque moitas das prácticas que continúan vixente hoxe en día e a legitimidade da súa activación xeraría aínda maiores conflitos. Por lo tanto, estás escollendo, entre aspas, o fotografiable, e ignórase que diversos grupos apropiáronse en formas diferentes e desiguais da herdanza cultural, o que nos permite, en definitiva, establecer desde que esquema se percibe e aprecia o real. Quizáis tamén se excluen de ser activados outros elementos como patrimonio, porque a nosa mentalidade do século XXI, teóricamente, será sendo decimonónica, ou porque alén dos obxectos é moi difícil transmitir patrimonio, aínda que cheguen novas propostas como a que aquí expuxemos para o caso dos vitivinicultores. Sexa como for, e a pesar de que se puxeron en valor outros elementos que transcenden o ben monumento e o ben obxecto, o camiño para entender a vida social no seu conxunto a través do patrimonio parece que aínda é arduo e segue recorrendo a bellas imaxes, principalmente ruralistas, para asociar o mundo do viño en particular e o medio rural en xeral. A pesar disto, non é menos certo que a reconstrucción de bellos patrimonios e a activación doutros contemporáneos
xeraron que a oferta turística centrada no turismo rural se vira ampliada moi significativamente e xunto xa por si atractivo consumo do viño, que lle guste, lógicamente, vincúlase un paquete que logrou transcender a este para introducirse noutra serie de procesos que permiten na actualidade mirar o viño. É dicir, mirar transcende a facultade biolóxica de ver. Mirar transcende a facultade biolóxica de ver e afirma unha intencionalidade, unha aprendizaxe. Mirar, interpretar e, por tanto, que o gozo dos patrimonios asociados ao viño se converta tamén nunha construcción social activa. Pensen que o sistema de representación baseado no patrimonio nace co capitalismo e podemos preguntarnos por que o patrimonio e por que se recorre os procesos de patrimonialización máis que outros sistemas de símbolos para lexitimar identidades, discursos, etc. Por que o que en tempos pretéritos fora desprezado por vello é agora preservado? Non temos resposta para estas cuestións, pero o que sí parece que temos claro é que o patrimonio así construído é considerado na nosa sociedade un ben absoluto e a súa conservación é incuestionable. Con todo, o que se está pondo en cuestión por parte dos múltiples axentes, actores sociais, grupos diversos, individuos particulares e asociacións en defensa do patrimonio, entre outros, é que na esfera do patrimonio deben entrar outras consideracións co fin de superar a vella idea de patrimonio como colección e construir propostas patrimoniais baseadas na idea de comunidade e territorio, co fin de que a exposición de determinados elementos permítanos xerar o maior potencial explicativo da vida social. Moi agradecido pola vosa atención e quedo a vosa disposición para que me preguntedes aquello que vexades oportuno.